Moitos días, hoxe quería facervos un comentario, unha breve reflexión sobre o que estamos vendo en Gaza Como sabedes, esta página está completamente comprometida que a ca causa do povo palestino está completamente comprometida coa paz e está completamente comprometida cos dereitos dos povos a vivir e a, a vivir en paz Eh, o que estamos vendo non é un episodio calquera, estamos vendo un episodio onde se está televisando un xenocidio, onde se está permitindo por parte dos gobernos que Israel, o goberno sionista eh, de Israel, este atacando o pobo de Gaza e este lanzando toda unha serie de proclamas intentando legitimar o asasinato en masa dun pobo que non tenga donde ir. Estamos vendo como a Unión Europea non está facendo un traballo de paz e xa isto non nos sorprende porque levan anos mirando para outro lado en crises humanitarias. E estamos vendo unha figura que é a de Úrsula von der Leyen, que eso é o que realmente me preocupa, que dende a pandemia, por exemplo, xa acadou unha fama tremenda de persoa corrupta, e non o no digo eu. Eh, o din moitos eurodiputados, quedou plasmado en informes do Tribunal de Contas Europeo e tamén, da valedora do pobo europea onde a opacidade nos contratos maiores coa Pfizer están aínda por fiscalizar e están Europa e os europeos estamos pagando aínda un contrato millonario onde as condicións e a forma de negocialo é cando menos irregular, moi irregular. Esto solo benefició a empresas de Estados Unidos. A Pfizer, una empresa americana, como ven sabedes, y a señora Ursula von der Leyen, en conflicto de intereses, fue a que contrató el mayor contrato de vacinas que, como digo, quedaron obsoletas y ainda estamos pagando y seguiremos pagando por años. Los grandes beneficiarios, empresas americanas. Esa opacidade, esa, ese modus operandi de Úrsula von der Leyen non é novo, non? E xa cando estaba como ministra de Defensa en Alemania tivo un episodio semellante, os SMS do seu teléfono desapareceron, pero esta muller sigue saltándose a torear a todas as competencias. Xa o xeito no que chegou a Comisión Europea é un misterio, non é nada democrático, xa con Ucraína eh, as accións que tivo non só ela, senón moitos representantes da Unión Europea eh, branqueando grupos neonazis e nazis pois xa é bastante preocupante a de ignorar constantemente as crises humanitarias como a da Armenia, por exemplo, a recientemente ou agora esta de Gaza é preocupante porque Si un representante político de un proxecto europeo que se entende un proxecto eh, económico, social, cultural, de dereitos, de valores, se vai a Israel e non menciona nin siquiera a legislación internacional, non menciona nin siquiera un proxecto de paz, non menciona, ignora totalmente o que está facendo o goberno israelí neste momento de asasinar en masa a un povo, o povo de Gaza, pois temos un problema serio e temos un problema serio porque o día 9 de xuño temos eleccións europeas. Moitos, e eu incluome neste grupo, dos que creíamos nun proxecto da Europa das Nacións, nos que creíamos nos dereitos dos povos a existir, nos que creemos firmemente nos dereitos humanos, no dereito internacional, nos preguntamos que coño está facendo a Unión Europea, cara onde va, é realmente a Europa das nacións? de que vale eh, apostar por un proxecto europeo cando os que están o mando están se saltando as competencias totalmente, E non só iso, senón que tamén os responsables dos gobernos permanecen calados, porque é como se se amordazaran. Úrsula von der Leyen non está defendendo a Unión Europea. Úrsula von der Leyen está sendo títere de Estados Unidos e das empresas armamentísticas de Estados Unidos. Se están aprobando leis na Unión Europea que están eh, lexitimando a censura. Xa o vimos durante a pandemia, xa o vimos tamén durante a crise da Ucraína, que aínda está viva. E agora estamos vendo de novo que pretenden lanzar eh, consignas do que é fake news e non o é. Temos un problema gravísimo, democrático, no que se está cuestionando a libertad de expresión, na que se está cuestionando o espírito crítico, pensamento crítico, análise crítica, que é necesaria en calquera sociedade para avanzar. Non hai justificación de ningún tipo pola censura. E iso é o que están intentando eh, facer en todas as crises que temos vivido nos últimos anos. Toda persona que no acepte la narrativa oficial es absolutamente catalogada como negacionista, radical, eh, arribista. Es decir, tenemos un problema gravísimo, democrático, de valores, de valores humanos. Tenemos un problema en lo que nuestros nos, representantes públicos deberían presionar con valentía. a os gobernos que non están cumplindo os dereitos humanos, que non están cumplindo a legislación internacional o dereito internacional. E temos a necesidade de presionar os nosos gobernos e de alzar a voz para que aqueles que están cometendo crímenes de lesa humanidade sexan xulgados según a Convención de Xeneva. É que, de verdade, que é increíble o que estamos vendo. Temos que alzar a voz, é dicir, agora mesmo estamos nunha situación, e xa son varias crisis as que eh, realmente siguen o, me, o mesmo modus operandi, eh, vemos que siguen a mesma estrategia, o mesmo argumentario, a mesma narrativa, e a mesma persecución de aqueles que non están de acordo cos mandamases que non son máis que Estados Unidos e os seus títeres. Europa está perdendo poder, está perdendo competencias, está perdendo economía, está perdendo en todo, en valores, en todo. E leva perdendo todos eses valores dende hai anos. E os que están sufrindo son os cidadáns e os povos. E os que están sufrindo son os dereitos democráticos que estamos perdendo. Por lo tanto, eh, penso que eh, debemos facer unha análise crítica desto e debemos eh, alzar a voz ante esta situación. Úrsula von der Leyen ten que eh, dimitir, ten que ser votada a patadas da Unión Europea. E personaxes como Borrell, que hoxe mesmo acaba de eh, lanzar un xío eh, dicindo que estaba de acordo con Antonio Guterres, que era o, o presidente da eh, Nacións Unidas, dicindo que estaba claro que, que, bueno, que era demasiado que estábamos vendo con Gaza, que, que non se podían incumplir eh, as normas internacionales, ele é o peor promotor de todos e hasta agora estivo calado e cada vez que abría a boca, pues abría a boca para complicar e eh, eh generar máis conflito o supostamente o xefe da diplomacia europea. Eu, ás veces, me quento e digo que son psicópatas, pero é que realmente o que son son títeres dos poderes, e títeres dos poderes americanos. E esta xente non pode seguir no seu eh, posto. Esta xente... Non sei como se pode facer isto, pero desde logo as eleccións do 9 de xuño van ser un punto de inflexión. Eh, hai anos Ana Miranda denunciaba a, ah, o como iba medrando a actitude fascista e neonazi en Europa. Desgraciadamente, xente como Borrell, xente como Úrsula von der Leyen son os que están fomentando isto. Eh, Quero que reflexionemos sobre isto, quero que manteñamos os valores, que creamos e que defendamos os dereitos humanos á ultranza, que sigamos defendendo as leyes internacionales e que aqueles que, que están eh, eh, levando a cabo, a cabo crímenes de lesa humanidade sexan xulgados como merecen. Eh, non hai xustificación a ninguna sola perda humana. Ningunha sola. E ata agora, según Médicos sin Fronteiras, según eh, as delegacións que hai da Unión da... de Nacións Unidas en Gaza, xa van máis de 700 bebés mortos, nenos mortos. Eh, mulleres, miles de mulleres e eh, eh, ancianos, miles de xóvenes asasinados polas bombas sionistas, porque esa outra, O xudaísmo non é sionismo, o gran problema terrorista é o sionismo e todos aqueles que estiveron fomentando grupos terroristas durante anos. E entre eles, o gran fomentador deses grupos eh, terroristas é Estados Unidos. Non perdamos a dirección das cousas de onde veñen as cousas, a raíz é esa. Viven do armamento, viven de vender armamento. A economía americana sobrevive pola venta masiva de armamento e por crear conflictos. E ven sendo así dende hai moitos anos e vai seguir sendo así se si non hai gobernos fortes que paren isto. Nada máis, eu unha vez máis eh, amosar o meu apoio ao povo palestiniano Estarei, evidentemente, nas manifestacións, nas concentracións que hai en toda Galicia a favor pois para defender o povo de Gaza e os dereitos humanos e para decir basta, paremos este xenocidio. Nada máis tende boa fin de semana, sede valientes, alzade a vosa voz.